Xa podes. Xa podo, sí. Bueno, moi ben, pois damos entón paso a primeira das intervencións, a apertura formal do simposio, con Cristina Palacios Castro, que me acompaña a miña dereita, presidenta da Asociación de Familia de Menores Trans de Galicia, Arelas. É máis da primeira menor trans en visibilizarse en medios de comunicación, en cambiar legalmente de nome en Galicia, traballadora social e docente, máster en xerontoloxía social, preside Arelas dende 2015. É impulsora tamén e coautora do Protocolo Educativo sobre Identidade de Xénero, unha das impulsoras sobre a Lei de Identidade de Xénero de Galicia e de múltiples campañas e publicacións sobre a realidade dos e das menores trans. Hoxe falarános da diversidade afectivo, sexual e familiar na literatura e nos recursos educativos. Remato antes de deixarvos con ela con unha cita de Cristina. A transexualidade infanto-xuvenil é variedade, riqueza, orgullo, alegría, autenticidade, unha realidade que racha co biolóxicamente establecido, que te saca do teu espazo de confort, que remove a túa conciencia, que cada día te deconstrúe, que fai que te formules a túa forma de ver e estar no mundo. Pues, Cristina Palacios, un placer terte aquí, a túa palabra. Grazas, moitas grazas. Bueno, antes de nada agradecer, como non, o convite a este simposio sobre literatura diversa. É un placer que se organicen estes espazos de diálogo, de reflexión, tranquilos, non? Sobre a necesidade de incluir, porque ainda estamos aí, debatindo sobre a necesidade de incluir todo tipo de diversidade. Eu hoxe vou a falar da diversidade afectivo, sexual e familiar por razón obvias e, ademais, o material que hoxe presento creo que é un material que vai a ser en boa parte enriquecedor porque eu fui directamente á fonte. É moi importante ter as perspectivas das familias, pero máis importante me parece ter a perspectiva da xente nova LGTBIQA e a iso fun e ao final tratei de traer un pouco as conclusións que eu trouxen dese debate que tiven con xente nova, e que, como digo, pareceme moi interesante. Ben, antes de meterme así en materia, gustaríame un pouco reflexionar sobre esta palabra que é moi bonita, diversidade, que ademais sona moi ben, que todo o mundo utiliza con moita alegría, e iso está moi ben, aparece un montón de campañas sociais, un montón de anuncios, no papel tamén queda moi bonito, hai plans de igualdade que fala de diversidade, en fin, incluso nos programas electorais, hai concellerías cada vez máis da diversidade. O que pasa que na miña experiencia creo que a veces se utiliza a palabra diversidade con certa superficialidade, non? Porque cando tú xa empezas a rascar un pouquiño sobre o tema, ou cando empezas a falar de certas, digamos, vivencias ou realidades disidentes, a palabra diversidade xa empeza a ser un pouco incómoda, non? E un pouco incómoda e, ademais, incluso parecese que me resultase allea, non? Como un tema que non vai conmigo. Ou como se esas vivencias disidentes foran unha outredade, esas outras persoas da sociedade, non? Logo aquí, a diversidade, como digo, xa non é unha palabra tan bonita, xa ves que se entende como unha desviación do habitual, pode ser, pero esta parte xa me gusta menos, unha desviación do normal. Por certo, unha palabra que, cando se refire a persoas, ten unha carga de violencia que a mí me parece preocupante o moito que se emprega esa palabra para referirse a persoas, non? En todo caso, normal será unha situación, non unha persoa. Digo que cando falas de certos tipos de diversidade, xa parece que nos vamos hacia esta parte de esa outredade, non? E isto é un pouco contradictorio, porque, diversidade eu entendo, non sei o resto, como que non hai dúas persoas igual no mundo, non? É dicir, a realidade social é que a diferencia está aí. E ninguna diferencia debería de estar, ou debería de ser vista como menos válida, menos desexable, non? Sino que deberíamos de entender que todas as persoas, e dá igual como sexamos, deberíamos de ter o mesmo dereito á igualdade de oportunidades. Isto é moi importante. Se falamos de diversidade,
temos que falar e reflexionar das desigualdades. Isto é moi importante, non quedarnos no bonito, no de arriba, no superficial, senón falar destas outras palabras que teñen que ver coa diversidade, como é discriminación, como é rexeitamento social, rexeitamento familiar, acoso escolar, porque isto é o que conleva moitas veces salirse deso que se ten establecido no imaginario colectivo como normal. Se falamos de diversidade, temos que reflexionar sobre as consecuencias de vivir, de estar, de presentarse nunha sociedade cis heteropatriarcal que nos ven a decir como temos que ser, comportarnos, amar e como debería de ser unha familia, non? Non vou explicar como debería de ser porque entendemos que unha familia supónse que ten que ser un pai e unha nai, non? É que non deberíamos de seguir facendo isto porque non é a realidade. E eu creo que cando falamos de diversidade, falamos de non me gusta utilizar tampouco estas palabras, tolerancia, inclusión. Me parecen todas as palabras tamén con certa carga de violencia, porque ningunha persoa debería de necesitar a tolerancia de ninguén, non? Para existir ou ser. Por suposto, non debería de necesitar a inclusión. A inclusión en donde? Ninguén pide sair fora, non? Pero sí que é certo que hai que facelo. Hai que facelo porque todavía estamos aí, non? Si cando falamos, porque eu entendo que o obxectivo de facer estes recursos educativos, de facer esta literatura infanto-xuvenil, entendo que un dos obxectivos fundamentais é a de educar, non? Educar a estas, non sei se novas xeracións, a estas personiñas que xa temos por aquí. Logo, que importante é que dende a literatura, os recursos educativos, se faga unha visión positiva, real, plural da diversidade, porque ao final eu creo que o que temos que educar é educar para a vida. E educar para a vida, e isto é a base de todo, absolutamente de todo, implica, como digo, amosar a sociedade plural e diversa que temos, non? Antes vos dicía que, cando falamos de certas diversidades, pois que hai algunhas vivencias, sobre todo as máis disidentes, que parece que molestasen, non? Que resultasen un pouco alleas. Unha destas diversidades, e isto é algo que eu levo vivindo dende hai anos, é a diversidade afectivo-sexual e familiar, non? A diversidade afectivo-sexual e familiar, cando falamos de crianzas, cando falamos de adolescentes, parece que é un tema, parece non, é un tema, en xeral, incómodo, que non toca. Ese é un tema que mellor a veces se van a confundir. Bueno, a min teñenme dito centros educativos, é que aquí non temos diso. Non sei, estas expresión así, que creo que dice moito da idea, non? Da perspectiva. A veces se van a confundir. Ese é un tema persoal, privado, pero bueno, eu creo que a estas alturas xa sabemos que o persoal, que o privado é político, non? Isto é moi importante. Ben, cando falamos da diversidade afectivo-sexual, ao final estamos falando dunha realidade que nos atravesa a todas as persoas, a todas, porque falamos das diferentes, diversas formas de ser, de amar, de ser, de vivir e de expresar o xénero, non? Logo, se aquí estamos todas as persoas, porque todas as persoas temos unha forma de amar, de ser, de vivir, de expresar o xénero, pois é un ben común, unha riqueza colectiva que deberíamos de visibilizar, que deberíamos de coidar e que deberíamos de celebrar. Pero deberíamos de visibilizar, de coidar e de celebrar todas as formas de ser, de amar, de ser, de vivir e de expresar o xénero. E isto xa vos adianto que non é así, ainda que seguramente xa o sabedes, non? Porque unha das maiores problemas, un dos maiores problemas, as que se teñen que enfrontar as crianzas, adolescentes LGTBIQA, é a falta de nomeamento, a falta de visibilidade das súas vivencias, das súas realidades. Sí? Ao final, a visibilidade, o nomeamento do que son, representa, pois eso, non só recoñecerme como tal, sino tamén a miña dignidade, que isto é moi importante, e a esa posibilidade de poder
existir, de poder ser, de poder amar en igualdade de condicións que o resto. E disto, como digo, na xuventude LGTBIQA íbame incluir, van moi floxos. Durante moitos anos, e case me atrevería a dicir que todavía na actualidade, aínda que cada vez hai máis material, hai que dicilo, esa visibilidade, ese nomeamento das súas realidades foi negada. Os motivos podíamos reflexionar, o mellor dará tempo, pero foi negada durante moito tempo para as persoas LGTBI. E o problema das persoas LGTBIQA, esta xente nova, é que ao final acaban medrando, entendendo que a súa realidade non merece a pena, non debe ser visibilizada, e isto xa é un problema, pero tamén sin falta de referentes. E medrar non tendo referentes, e refírome a referentes positivos, lóxicamente, é un problema difícil de lidiar. Por qué? Porque irremediablemente levará seguramente a unha LGTBI-fobia interiorizada. E isto creo que a xuventude LGTBIQA non o merece porque xa ten que lidiar cada día con outras situacións que non tampouco merecen, e creo que dende a literatura, dende os recursos educativos, temos que facer ese esforzo por acabar con esta discriminación que o é. Temos que ser conscientes, ademais, que na adolescencia ou cando eres, crianzas, adolescentes, cando empezas a darte conta que tes unha orientación sexual que non é a esperable, ou cando empezas a construir a túa identidade e que tamén é unha identidade que non é a que te asignaron, pois, lóxicamente, hai un interés, lóxico e xenuíno, por atopar información. Atopar información, repito, porque non a tes no teu día a día, non a tes dentro da tua familia, na aula, en fin, nos contidos do día a día. Entón, tú empezas a buscar unha información que non o tes, e porque, ademais, precisas, digamos, referentes que, efectivamente, un pouco validen o que ti eres e como te vas a amosar no mundo, non? Claro, toda esta información, primeiro, que hai moi pouca, que isto xa é un problema, e ás veces a información que aparece pois non é útil, non é esclarecedora. A veces a información que se dá sobre a diversidade afectivo-sexual é unha información moi negativa, de vidas moi, en fin, que irremediablemente acabarán marginalizadas. E, como digo, eso, como podes entender, tampouco é o máis positivo para unha crianza que está tratando de expresar, de vivirse libremente na súa identidade ou orientación. Ademais, temos que ser conscientes tamén que os principais espazos de socialización das crianzas e dos adolescentes LGTBI, pero de todos os adolescentes, pois existe unha idea, unha creencia de que todas as persoas son heteros e cis. Logo, non vai haber unha información válida que a ti te axude a empoderarte o suficiente para dar ese paso. Logo, que importante é que se empecen a crear eses recursos literarios, esos recursos educativos e literarios onde se inclúa dunha maneira transversal, natural, ou veremos despois, a diversidade afectivo-sexual, porque se nos teus espacios de socialización non atopas esa información, que polo menos podas ir a unha biblioteca e atopala. Ben, esta infrarrepresentación ou directamente invisibilidade das persoas LGTBI nos recursos educativos e na literatura é unha forma de discriminación, hai que dicilo claramente, porque é así, vale? Como digo, trae unha falta de información, de coñecemento, e esta falta de información, de coñecemento, o que probablemente leva é a esa LGTBI-fobia social existente, que ademais nos últimos tempos estáse vendo que está, non sei se repuntando, pero dende logo sí facéndose visible, non? E ollo, porque a veces tamén a pouca literatura ou os poucos recursos que hai tamén a veces leva a reforzar certos estereotipos, certas ideas que defenden estas persoas que exercen esa LGTBI-fobia.
Logo, é moi importante que cada unha de nós, dentro do noso espacio de traballo, de acción, pois podamos confrontar este problema, o problema da LGTBI-fobia, por suposto, dende unha perspectiva crítica, pero tamén, como digo, indo á orixe do problema. Ben, a literatura e os recursos educativos con temática LGTBIQA ou con personaxes LGTBIQA é moi importante, é así. Primeiro, porque en xeral a literatura axuda a construir realidades, non? E isto é moi necesario, non? A literatura é un recurso imprescindible, primordial, nesa visibilidade real e positiva que buscamos das vivencias LGTBIQA, precisamente para construir esos imaginarios colectivos, digamos, máis amplios, máis diversos, no que todo o mundo teña cabida. E isto é importante facelo en todas as etapas da vida. Non podemos pensar que unha crianza ou un adolescente non vai entender pois que alguén sexa gay ou lesbiana ou unha familia este conformada, non sei, por dous homes e un deles trans, non? Quero dicir que este entender que a xuventude non vai entender ou se vai a confundir, na miña experiencia é absolutamente falsa porque non é así, para nada, non? É moi importante tamén que os contextos e os modelos sociais representados nas obras literarias ao final sexa esa ferramenta para analizar ou para representar pois esas formas de vivir, de ser, de expresarnos libres de estereotipos, sí? Libres en fin, desos prexuicios que normalmente están aí na sociedade. É moi importante que neste construir realidades a visibilidade que se faga ou as representacións que se fagan sexan unhas representacións, en fin, reais, válidas, positivas, precisamente para que poidan perdurar no tempo, non? Para que calquera persoa que acceda a ese recurso literario, recurso educativo, pois poda verse reflexada nese material. Ben, isto enlazo con este segundo punto que é o que dicía antes, non? A necesidade, que é importante medrar tendo referentes positivos e tendo referentes positivos que me axuden a entender, que isto é moi necesario para as adolescentes LGTBI, entender que vou a ter un futuro vivible, un futuro posible, se queremos un futuro feliz, que esta é outra das ideas que moitas veces se nos vende dende a literatura, non? Vidas, como dicía antes, moi marginalizadas, que parecese que van a ter unha vida, en fin, terriblemente terribles. Bueno, pois temos que ir hacia outros modelos, porque existen e os hai máis positivos, non? Ben, estamos falando todo o rato, como estades vendo, de, bueno, cuestións moi negativas, cando falamos da diversidade afectivo-sexual, porque están aí. De feito, falamos moitas veces de minorías sexuais, e son minorías non só porque representa unha porcentaxe menor con respecto á sociedade, sino porque tamén teñen menos dereitos. E isto é así, non? Sufren moitas máis discriminacións. Logo, a literatura, ao final, cando tú estás, en fin, vivindo situacións moi dolorosas, pode ser como, bueno, pode ser un refuxo para esa dor, non? Un sitio onde evadirme de problemas ou onde evadirme de situacións que non quero vivir, pero que me están tocando vivir, non? Ao final, a literatura pode axudar a irte a outros lugares, non? Como digo, a xente nova que sufre, en fin, logo veremos, situacións bastante duras, pois é moi necesario atopar unha literatura que te leve a esa desconexión por unhos momentos, polo menos, de todo o que estás a vivir, non? Os libros, a literatura, recursos, tamén é importante a hora de apoderarnos, non? Son unha ferramenta moi importante, moi necesaria, e que pode facer espertarnos, non? Entendernos, facernos entender que podemos sair desa situación e de que podemos vivirnos libremente tal e como somos, non?
pode logo a literatura renacer, facernos renacer con maiores fortalezas, queréndonos moito máis e moito mellor. Tamén me parece un espazo de reflexión moi importante, porque pode remover a todas esas persoas que a veces viven na equidistancia, porque o tema non vai comigo, non? E podedes empezar a facer reflexionar, a crear unha conciencia de cuestións como a LGTBI-fobia, a discriminación, o rexeitamento familiar e social, o acoso escolar. É unha ferramenta moi útil. Tamén me parece moi útil unha ferramenta de pensamento crítico e de remover a esas persoas, que tamén as hai, que o mellor están exercendo esas violencias. Vamos a pensar que en principio dunha maneira a veces involuntaria, ás veces dunha maneira voluntaria, precisamente para replantexarse que iso que está a facer, que iso que está a decir, pois non é o correcto ou non é o desexable, non? E que certos comentarios ou pensamentos, formas de actuar, pois non teñen cabida, non? Logo, tamén me leva a este outro punto, tamén sirve para formar e educar en valores tan importantes, valores sociais tan importantes como a xusticia, a convivencia pacífica, o respeto e acompañamento á diferencia, a igualdade de oportunidades, a equidade. E o fai, ademais, dende un espazo lúdico, é dicir, case sin darte conta, dende o prazer, por así dicilo, da lectura, e me parece que esa forma de educar e de formarme, en xeral, suele ser bastante máis efectiva, non? Logo, é unha ferramenta pedagóxica moi importante na loita contra as discriminacións que sufren as persoas LGTBI. Ben, logo, como vemos, a literatura é unha ferramenta moi útil, me parece que é moi útil para loitar contra toda esa LGTBI-fobia social existente. Bueno, e que observamos, aquí é onde me interesaba moito ter esa perspectiva da xente nova LGTBI, que observan moitas crianzas, adolescentes LGTBI na literatura, nos recursos educativos? Bueno, en xeral, o que observan, e isto é bastante obvio despois de todo o que dixen, é unha narrativa totalmente cis, non sei se coñece esta palabra, a palabra cis é aquela que non é trans, heteronormativa, non? É dicir, o que atopan normalmente nos materiais que chegan aos seus mans, pois, no colexo, no instituto, en fin, porque yo compra as súas familias, porque o compran elas mesmas, non? É que non hai unha perspectiva ou non hai unha inclusión da diversidade afectivo-sexual, non? E que significa ou que implica esta perspectiva da diversidade afectivo-sexual? Por suposto, a perspectiva de xénero, supónse que xa debería de estar aí. Pois este implica que o autor ou a autora deste material pois ten que reflexionar, avaliarse a si mesma e ver si na súa forma de escribir, na súa forma de expresarse, no discurso que ten, está visibilizando a toda a diversidade de formas de amar, de ser, de vivir, de expresar o xénero e a diversidade de familias que hai. Probablemente, se fixéramos esta introspección, non? E víramos como falamos, como escribimos, eu o vexo, non? Nos materiais, pois o que nos vemos é que hai unha presunción, o digo así, de que todo o mundo sexa, pois eso, heterosexual, cisexual, e que as familias están formadas por pais e por nais, porque é o que se presenta como modelo válido, en fin, social, non? As personaxes LGTBIQA con peso protagonista siguen sendo minoritaria ou directamente non existen, e a mí me parece moi importante facelo neste contexto de literatura e de recursos educativos precisamente para poder leválos á aula, ás bibliotecas do meu centro educativo, porque, como dicía antes, as familias dan por feito que os seus filles non van a ser LGTBIQA, logo non senten a necesidade de comprar ese material, porque se o meu fillo non o é, para que o vou a comprar? É unha idea moi mayoritaria. Bueno, pois entonces fagámoslo dende a escola, que para iso está a escola, para, en fin, tratar de chegar a aquelas carencias que o mellor poda haber desde as familias.
Outra das cuestións que vemos é que a veces se tratan as personaxes LGTBIQA con moita deshumanización e categorización. É dicir, ás veces parecese que as persoas LGTBIQA, non me gusta moito dicir o de persoas, eu prefiro dicir vivencias, porque senón me contradigo co que vou a dicir. E é que parece que estas persoas, o único importante, o único que son, pois eso, gays, lesbianas, non? Como se non tuveran outras facetas na súa vida, ou como se fora a única característica que representa. E isto non é así. Eu teño unha filla que é moitas cousas, moitas, e ademais, pois se dá a casualidade que é trans, pero como se teño outro que non o é, e xa está, non quero dicir. E ás veces, xa digo, é como que todo se centra nesa parte, como se esa persoa solo fora gay, solo fora lesbiana, en fin. E isto hai que fuxir un pouco. As persoas LGTBIQA, como o resto de persoas, son poliédricas, multidimensionais, con un montón de intereses, de preocupacións, en fin, de vivencias que trascenden todo o que ten que ver ca súa orientación, ca súa identidade, non? E como tal, eso debería de estar incluído con esa naturalidade ou con esa transversalidade nos materiais. Outra das cuestións que vemos, non só aquí, pero agora estou falando da literatura, dos recursos educativos, é a problematización da cuestión. É dicir, preséntase a diversidade afectivo-sexual como un problema, como unha dificultade a abordar, non? E isto é así, quero dicir, eu entendo que é así, porque a mí cada día me chaman profesionais, familias, para pedir consello, orientación sobre o problema que teño na miña casa. E cal é o teu problema? Pois que teño un fillo trans ou unha filla trans, non? Quer dicir que esta perspectiva está aí, eu entendo, non? O que pasa que non a deberíamos de reflexar ou non tanto dende os materiais, e é algo que se sole facer, non? Que solo se visibiliza todo isto como un problema, como unha situación a que enfrontarse. Vemos moita traxedia, moito paternalismo, por suposto, e moita compasión. E, hombre, un pouco vivo mesmo, non? Vou de antes que, lóxicamente, hai persoas que non teñen problemas, e hai familias que non temos problemas por ter unha filla trans, ou, en fin, gay ou lesbiana, e iso tamén é necesario visibilizalo, tamén é necesario visibilizar que hai persoas que non tiveron ninguna dificultade, que non a teñen. E, ademais, que tamén hai que visibilizalo que hai persoas que se queren LGTBI e que non teñen ningún problema por ser LGTBI, sino todo o contrario, incluso diría que sería como un motivo de orgullo, non? Eu, dende logo, o vexo así, vale? Entón, é moi importante visibilizar tamén a parte positiva de ser diverse. E, en todo caso, no que temos que profundizar, eso sí, é en por que unha persoa LGTBIQA ten tantas dificultades na sociedade. É aí onde temos que poñer o foco, non no problema, non na persoa, sino nas dificultades que atopa esta persoa por vivir nunha sociedade cis-heteropatriarcal. Outra das cuestións que tamén que además eu estou totalmente de acordo, é que a veces se naturaliza certas violencias. Se naturaliza, se banaliza, en fin. Ás veces os relatos que teñen que ver con vivencias LGTBI, que normalmente contan cousas bastante negativas, pois a veces acabase banalizando ou naturalizando, en fin, ou non dando importancia a violencias que creo que necesitan, pois eso, máis profundidade e tocalas con moita sensibilidade, non? Como pode ser pois, a discriminación, o rexeitamento social e familiar, o acoso escolar. Estos son temas, en fin, moi difíciles, como digo, e que deberíamos de tocar con moito cuidado, non? E ás veces a propia literatura ou os propios recursos educativos exercen violencia. Por qué? Porque reproducen estereotipos, pero sobre todo ideas estigmatizantes, que sí, que están aí no colectivo imaginario, non? Ou simplemente, pois eso,
faise unha idea ou dasen datos falseados das persoas LGTBI que xa nada teñen que ver ca realidade, non? Pois estou pensando, veremos despois, falaremos disto, mas pois dase sempre esa idea de que, en fin, as persoas, os homes gays só lles interesa o sexo, por exemplo, non? Ou a promiscuidade, ou o VIH, que sempre parece que se circunscribe a persoas LGTBIQA, cando isto non é certo, é dicir, cuidado porque hai certas cousas que se dan por feito ou que aparecen na literatura que ou non teñen que ver coa realidade ou que directamente son falsas, non? Bueno, isto leva un pouco a isto de que reproduce estereotipos e ideas estigmatizantes, sí? En xeral, o discurso está cheo, pois, eso de prexuizo, cando falamos da diversidade afectivo-sexual, de inxurias, de prexuicios, inexactitudes, falsedades, sí? Que ás veces reforzan ou legitiman certas violencias LGTBI-fóbicas que vemos na sociedade, non? Probablemente polo descoñecemento, pero, bueno, en todo caso, hoxe en día hai un montón de persoas LGTBIQA visibles, hai un montón de entidades, non? Donde buscar información, logo hai que ter moito cuidado, non? Porque, ao final, este rexeitamento social ou esas violencias ou esas resistencias que as hai, moi importantes últimamente, a recoñecer os dereitos das persoas LGTBIQA teñen que ver con estas ideas estereotipadas e estigmatizantes que están aí, que se siguen reproducindo socialmente. Outra das cousas que ven é unha linguaxe non inclusiva e hai que ter cuidado porque a linguaxe tamén axuda a construir as realidades, non só as describe, deso seguramente sabedes moito máis que a min. E aquilo que non se nomea, ao final acaba por non existir ou non existe directamente, non? Logo, isto é algo que temos que ter moitísimo cuidado. As mulleres o sabemos ben, pero hai que ir un pouquiño máis alá. É dicir, desdoblar a linguaxe binarista tamén invisibiliza outras realidades. Por exemplo, as persoas non binarias. As persoas non binarias, logo falaremos disto un pouquiño máis, pois non están nesa linguaxe masculina-femenina, lóxicamente, masculino-femenino, ou esa linguaxe, esa forma de falar, esas expresións cis-heteronormativas, non? Entón, isto da linguaxe é complexo, pero hai que ter moito cuidado, non? Cando falamos, cando escribimos, cando, en fin, o noso discurso ten que amosar a amplia sociedade que existe e aquí tamén hai que incluir, por exemplo, como digo, as persoas non binarias que son probablemente as máis invisibilizadas actualmente. Ui, se me foi aí unha... Ben, isto das ideas estigmatizantes e estereotipos. Bueno, deberíamos de fuxir, por suposto, de toda representación estereotipadas, simplistas, reduccionistas, que siga habendo, non? Non deberíamos de utilizar, de empregar determinados clichés que están aí, non? E que forman parte do imaginario colectivo porque senón non vamos a poder desterralos nunca. Entón, é moi importante que cando falemos ou representemos a persoas LGTBIQA, pois tamén o fagamos pensando en que poden ser moi diversas, de calquera idade, con diferentes capacidades, en fin, racializadas, clases sociais, é dicir, que teñen que ser moi diversas porque xa digo que hai como un estereotipo moi importante de persoas LGTBI. Ben, algúns estereotipos clichés, por exemplo, xa algo vos dixen antes, as persoas LGB só lles interesa as persoas dende unha perspectiva do sexual, non? É dicir, sempre hai esta idea de que, bueno, de feito hai homes que creen que non poden ter amigos gays porque é que seguramente van a querer algo conmigo. Bueno, pois isto é unha tontería, teño amigos e amigas gays, lesbianas, e non queren nada conmigo, non? Sempre hai esta idea, este cliché desa promiscuidade, de que non son fieles ás súas parellas, non? De que, en fin, isto hai que empezar a desterralo. Logo tamén se nos presenta moitas veces os personaxes gays como un personaxe novo, atractivo, urbano, cun poder adquisitivo elevado, non? Persoas moi amaneradas, isto que se entende como con moita pluma,
que son moi deportistas, moi de cuidar o seu corpo, que cuidan moito a súa estética, que teñen dotes para o baile, a música, non? Bueno, pois habrá os así, como non, como o resto da sociedade, pero non sempre, non? E, sin embargo, é un prototipo de persoa que se representa moitísimo, non? Cando falamos de mulleres lesbianas, pois preséntanse como machorras, como fortes, como si fixesen un cambio nos roles, non? E ao mellor simplemente unha persoa que quere experimentar outra forma de presentarse, de ser no mundo. De feito, existe esta frase de quen fai de home, quen fai de muller, non? É dicir, como se unha delas tivese ese rol masculino, non? Solen ser personaxes como moi atormentadas, moi infelices, con relacións de amizade moi asfixiantes, moi dominadoras nas relacións de parella, non? E moitas veces un pouco que se trata de visibilizar é que son lesbianas porque non estuveron cun home, non? Ou que directamente odian aos homes, ou que son feministas radicais. Claro, isto o presentan como algo negativo, non? Eu son radicalmente feminista, non sei se refire a iso, non? Pero vedes por onde vou, non? O sea, estos clichés están moi aí. Cando falamos da transexualidade, eu co que máis traballo, bueno, aquí os clichés son infinitos, é imposible traelos todos, traigos máis. Por exemplo, hai unha idea moi extendida de que só existen dous sexos e, por tanto, só existen dous xéneros, porque xa sabedes que socialmente o xénero construúese en base ao sexo. Só hai dous sexos, só dous xéneros. Entonces, as persoas intersexuais onde quedan? As persoas non binarias onde quedan? Porque existen e están, non? Bueno, hai vida moito máis alá. Ou, como digo, que unha cousa está relacionada ca outra. É dicir, se tu eres dun sexo, se a ti te asignaron un sexo, irremediablemente tes que ter un xénero. Vedes por onde vou? Sexo masculino tes que ser home, con todo o que iso implica socialmente, que non me meto agora. Se te eres asignada como sexo feminino, tes que ser unha muller con todo o que iso implica. Outro cliché moi extendido é que trans e travesti son o mesmo. Non, non ten nada que ver, sí? Unha persoa trans é algo máis que formas de vestir ou roles e comportamentos, non? É unha identidade, é unha identidade. Unha persoa trans pode ser travesti, unha persoa travesti pode ser trans, pero non é o mesmo, ni moito menos, non? Outra das cousas que se presenta moitas veces é a identidade como elección, non? De feito, hai esta frase de é un home que quere ser unha muller ou unha muller que quere ser un home. Bueno, pois a identidade non é unha elección, vale? Ou como se ser trans fora unha moda ou un capricho, unha fase que pasará. De feito, a veces, eso queda como... Eso queda aí moi reflexado nos textos, vale? Outra idea moi extendida é que só eres trans ou só podes ser trans cando eres adulto, como se un día cumpliras os 18 anos, non? E dixeras o día seguinte, que son trans. Pois non. E isto é así, eu vivindo moito coa miña realidade na miña casa, porque ata fai nada, pois entendíase que a transexualidade era unha cuestión que descubrías ou que vivías cando só eras adulta. Pois non. Como sabemos, hai moitas crianzas adolescentes trans. Bueno, este é o máis extendido. Preséntanse as persoas trans como persoas que viven atrapadas nun corpo equivocado. Isto aparece unha e outra vez, como se só foran disforia, unha palabra que eu rexeito enormemente, non? Ou como se foran persoas que no único que pensan dende que se levantan hasta que se deitan en tratamentos médicos, en hormonarme, en cirurxías. Pois eu é que non vivín isto. O mellor é que vivo noutra realidade, pero as persoas trans, como calquera outra, bueno, primeiro, desterrar totalmente esta idea de que viven atrapadas nun corpo equivocado. De feito, hai xente que entende que iso é a transexualidade, non é certo. Hai moitas persoas trans que queren o seu corpo, que non teñen ningún problema co seu corpo e que son felices de ser trans e de ter o corpo que teñen. Logo, é que en todo caso pensarán en cirurxías como podo pensar eu ou calquera outra persoa. Hai que desterrar dunha vez por todas esta idea tan patologizante, ademais, da transexualidade, non?
que son persoas reforzadoras dos estereotipos de xénero. Claro, pero logo, por outra parte, é unha cuestión que se lles critica moito, é que ao final acabades reproducindo os mesmos estereotipos de xénero do resto das persoas, non? Pero é que logo resulta que o cispassing é algo que se premia. É dicir, que se tú eres unha persoa trans, para que se me entenda, e pasas por unha persoa que non é trans, esta frase de non se te nota é algo que a sociedade premia, non? Logo, isto é contradictorio. Criticamos que reproduzcan estereotipos, pero logo, sin embargo, premiamos o cispassing. Logo, quen se atreve a incumprir as normas de xénero vai a recibir un castigo social importante. Logo, como digo, a ver se nos poñemos de acordo en que facemos, non? Preséntase moitas veces como os homes trans, pois eso, reforzadores de estereotipos, homes moi masculinos que fan moito deporte e que só lle gustan as mulleres, non? Hai homes trans, por suposto, que son bisexuais ou gays, ou as mulleres trans como moi femeninas, hiperfemeninas, e que están, pois eso, obsesionadas co seu corpo e que, ademais, dedícanse fundamentalmente ao espectáculo ou á prostitución. Hainas, sí. Tamén temos que reflexionar por que estas mulleres acabaron aí, sí? Pero hai vida máis alá disto. Temos moitos exemplos de mulleres trans. Nos fixemos precisamente este 8 de marzo pasado un material visibilizando a 10 mulleres trans que teñen vidas, pois unha é catedrática de Dereito, outra é doutora, outra é deportista, quero dicir que hai persoas e mulleres trans que viven fora disto, non? Cando falamos da bisexualidade, cando falamos da bisexualidade, directamente hai xente que dice que isto non existe, que simplemente é unha etapa ou que é unha persoa que todavía non ten as cousas claras e entonces anda como buscando, non? Existe esta expresión, non sei se escoitástedes algunha vez, que me fai moita gracia, heterocuriosas, non? Porque non se entende que alguén poida enamorarse ou queira ter por parella ou relacións cun home ou unha muller. O mellor non é que sexa curiosa, é que simplemente está, probando ou simplemente elixindo, non, aquilo que lle poida atraer ou facer máis feliz. Outras veces, é curioso, dícese que todo o mundo é bisexual. Pois eu non estou aí, o mellor é que eu veño dun molde que non é o correcto, pero eu non o son, non? Pero hai xente que dice, non, é que todos somos por definición bisexuais. Non sei. Ademais, enténdese que cando teñen unha parella do mesmo sexo é como que xa se decantaron. Claro, se tes unha parella que eres homosexual, ou se tes unha parella que é de diferente sexo, entón tú xa te decantaches pola heterosexualidade. Non, terán épocas onde se namorarán dunha persoa e outra, non épocas, sino que te enamoras dunha persoa ou te enamoras doutra, non? Tamén se presentan as persoas bisexuais como persoas moi viciosas, con moita promiscuidade e que tamén son infieles por natureza. Cando falamos da intersexualidade, que é probablemente das persoas, das realidades LGTBIQA, pois das máis descoñecidas, pois hai moita xente que entende que un corpo de muller ou que un corpo de home responde a unhas determinadas características biolóxicas e xenéticas, e as persoas intersexuais non están aí, porque, se alguén non coñece o que é a intersexualidade, pero a intersexualidade é unha variedade natural de corpos que se salen dese estándar establecido do que ten que ser un corpo de home ou de muller. Entón, claro, nese imaginario colectivo do que é un corpo de home ou de muller, as persoas intersexuais que ás veces nacen cun xenital, pero con pene e unhos testículos, pero por dentro ten ovarios, non? Pois isto non casa co modelo de corpo que eu teño, non? A intersexualidade moitas veces preséntase como un problema, tamén como unha desviación, como un trastorno que necesita ser corrixida con cirurxía. De feito, faise cirurxía con bebés intersexuais simplemente para que encaixen, non por problemas médicos ou cuestións médicas, non, faise simplemente para que encaixen no que ten que ser un corpo de home ou no que ten que ser un corpo de muller. Outra idea moi extendida é que os casos intersexuais, as persoas intersexuais son moi poucas. Moi poucas, depende. Representan en torno a 1,7% da sociedade.
non sei se son poucas, un pouco para que nos fagamos a idea, hai máis persoas intersexuais que persoas pelirroxas. Bueno, eu sempre digo nas charlas, nos institutos, se coñecedes a alguén pelirroxo ou pelirroxa, coñecedes a unha persoa intersexual. Que pasa? Que moitas delas non o saben que o son precisamente porque se fixeron esas, digamos, ciruxías normalizadoras cando eran bebés e non se lles dixo o que pasou, non saben que o son, non? Pero non son tan poucas como se pensa. Outra idea moi extendida é que as persoas intersexuais son trans. Pois non. Son trans na mesma medida que as persoas que non son intersexuais. Que pasa? Que como a moitas persoas intersexuais se lles fan ciruxías dunha maneira aleatoria hacia un sexo, hacia unha identidade, pois logo acertas ou non acertas. Se non acertas, esa persoa medrará sendo trans. Pero digo, isto tamén o facemos co resto da xente, non? Non poñemos aleatoriamente unha identidade, logo acertaremos ou non. Nas persoas intersexuais pasa exactamente o mesmo, pero pensan que hai máis persoas trans. Ben, cando falamos da sexualidade, outra gran descoñecida, bueno, aquí as ideas, os clichés son moitos, non? Por exemplo, crese aí estendido a idea de que as persoas asexuais non teñen ningún interese en ter parella, e non é certo. Unha persoa sexual pode ter parella, sí? Ou que non teñen sexo nunca, e isto tampouco é certo, unha cousa que non teñas esa excitación ou ese desexo, outra cousa que non teñas relacións sexuais, non? Ou, bueno, e isto podes entender por qué, que os homes non poden ser asexuais. Por qué? Porque nesta sociedade machista patriarcal suponse que un home sempre ten apetito sexual. Como vai a ser asexual? Bueno, pois tamén hai homes asexuais, igual que os pode haber, igual que mulleres, non? Ben, palabras, frases que me parecen moi importante que deberíamos de utilizar dun xeito máis correcto. Por exemplo, é unha persoa normal. Isto aparece moitísimo, moitísimo, non só para falar da diversidade afectivo-sexual, sino en xeral, non? Pero, bueno, utilízase é unha persoa normal en contraposición dunha persoa que é LGTBIQA. Bueno, pois isto non é correcto. O que deberíamos decir é que é unha persoa heterosexual ou que é unha persoa cisexual, pero non que é unha persoa normal. Elena é homosexual. Se Elena o que estás querendo decir é que é lesbiana, pois utiliza a palabra lesbiana, non? Precisamente porque é moi necesario visibilizar as mulleres dentro do colectivo LGTBIQA. É unha loca, mariposón, reina, princesa ou similar para referirse a un home gay ou marica, maricón, que, por certo, podes empregar perfectamente marica, maricón. Hai moitas persoas gays que se nomean a si mesmas como marica, maricón. O que pasa é que hai que explicar o uso empoderante desa palabra, como esas palabras empezaron a ser nun principio un insulto que logo a xente do colectivo se reapropiou precisamente como, teño unha vivencia de disidente, son maricón, mariquita e con moita honra, non? Pero hai que explicar isto, pero podes utilizar. Non se debería de utilizar travelo, transvestido, travesti, transxénero, transexual, facendo distincións ou similares, cando o que queremos decir é que é unha persoa trans, que é un término incluínte para todo o mundo, ou en situación de transexualidade, que a mí me parece un pouquiño máis correcta, polo de antes, non parece que só son trans, sí? Esta frase é moi extendida, moi utilizada, cambio de sexo. Os sexos non se cambian, en todo caso, o que fai unha persoa trans é transicionar dunha identidade a outra, porque o que non cambias non é o sexo, senón que te asigna unha identidade e empezas a vivir socialmente con outra identidade, logo transicionas, ou se nos estamos a referir a unha ciruxía, que moitas veces emprega isto, en todo caso utilizaremos reconstrucción xenital, pero non se cambian os sexos. Bueno, isto de corpo masculino, corpo femenino, que aparece unha e outra vez en moitos escritos. Cuidado, porque que é un corpo femenino? Que é un corpo masculino? O digo porque sei o que é, non? A que nos referimos. Pero nun corpo masculino están os homes trans, que teñen vulva, por exemplo, ou que teñen peitos. Nun corpo femenino está unha muller trans que ten pene. Non sei se vedes por onde vou, non?
Son corpos. Non temos que estar todo o rato dicindo se son masculinos ou femeninos. Eu digo porque non pensemos nas persoas trans. É que eu vou á playa e vexo a homes que teñen máis peitos que a min, ou que teñen tantas cadeiras como a min. E estos que son? Ou a mulleres que non teñen peitos e que teñen pelos, non? E estas que son tamén. Digo, entón, estas cousas témolas que ir cuidando porque fai moito dano á xente que non está aí. Ou aparato reproductor masculino, aparato reproductor femenino. Tamén, unha muller trans ten un aparato reproductor masculino ou femenino? O digo porque se eu entendo o meu corpo femenino, aínda que teña un pene, eu onde estou? Non sei se me explico logo. Que tal xenitais? Que tal pene ou vulva? Que, por certo, non todos os xenitais, non todos os penes nin as vulvas son reproductivas ou queren ser reproductivas, sí. Logo, mellor esa expresión tamén témola que ir facendo a desaparecer ou utilizala máis correctamente. Hermafrodita, para referirse dunha maneira bastante pexorativa e inexacta ás persoas intersexuais. Non son hermafroditas, son intersexuais, sí? Hermafroditas son as plantas e os animais. As persoas non, e é algo que se sigue utilizando. Dicir os pais, cando o que queremos dicir é familia, porque hai moitas familias conformadas por dúas nais, dous pais, un home trans, un home cis, quer dicir, ou unha avoa, un avó, en fin, ou a familia que escolles, non? Quer dicir que os pais é unha expresión que deixa fora a toda esa diversidade de familias que existen. Ben, e hai outras expresións, frases, palabras que deberíamos directamente desterrar. Estas xa hai que facelas desaparecer, non? Pois utilizar marimacho, machorra, camionera para referirse a unha muller que ten comportamentos, expresións de xénero que non son as esperables, non son as normativas, sí? É unha muller pois que ten unha expresión como lle peta, quer dicir, ou mesmo para homes, non? Que teñen comportamentos, expresións non normativos, isto de afeminado, amanerado, nenaza. Mariconada, para referirnos a unha cousa que é insustancial ou que non é importante. Eu creo que estas expresións hai que facelas desaparecer. Maricón ou mariquita, para dicir que unha persoa, un home, non é capaz de facer algo. Perder aceite, cando nos estamos a referir a un home que é gay. A cera de enfrente. Dalle a todo, para referirse a alguén que é bisexual. Esta frase que se desfai de a ti gustache o peixe ou a carne. Sí, estas cousas dícense. Esta frase de quen fai de home, quen fai de muller. Esta frase que tamén nos medios, sobre todo nos medios de comunicación, pero a veces tamén nos recursos, vese, un trans que se fai chamar Sara. Se se fai chamar Sara, entendemos que é unha muller trans, logo non podemos utilizar o masculino, non é un trans. E outra vez vou o mesmo, é algo máis que trans, vale? Ou en todo caso será unha persoa, non un trans. E este tipo de títulos ou de frases aparece unha e outra vez. É unha muller e quere ser un home. Se quere ser un home, entendemos por onde vai, non é unha muller, é un home trans, entende? Logo non podemos, porque a xente confúndese, e claro, seguimos perpetuando eses estereotipos. É unha muller nun corpo de home. Bueno, isto, referíndose a miña filla, o temos visto tantas veces. Entonces, unha muller trans non pode considerar o seu corpo como o seu corpo de muller? Pois sí, claro. Ou é unha muller biolóxica para referirse a un home trans. Entón, un home trans non é biolóxico, é un extraterrestre ou... Pero non é unha muller biolóxica, en todo caso é unha persoa que asignaron cando naceu como muller, pero biolóxico, esta persoa é biolóxico, existe. Non se lle nota que é trans. Isto é o de premiar o que vos decía o de cispassing, non? Non eres nin home nin muller. Isto refires ás persoas trans. Perdón, ás persoas non binarias. Trans non binarias. Non é home nin muller. E logo que eres? Pois é unha persoa non binaria, non?
Bueno, pois estas son frases, palabras que unha e outra vez escoitamos ou as vemos escritas e que, como digo, temos que empezar a desterrar. Sí? Bueno, e agora un pouco xa para esta última parte e para ir pechando un pouco o círculo, non? Que precisamos entonces dos recursos educativos e da literatura para incluir a diversidade afectivo-sexual? Ben, primeiro, o que necesitamos é naturalizar, que non me gusta moito de normalizar, naturalizar as vivencias LGTBIQA. É dicir, temos que facer unha visión realista das persoas LGTBIQA, evitar dar unha perspectiva estereotipada, negativa e de clichés destas vivencias, porque, como acabo de dicir fai un momentiño, a literatura, os recursos educativos son unha ferramenta fundamental para desterrar todos estes estereotipos, todos estes clichés, e para empezar a dar unha visibilidade nunha sociedade moito máis plural. Non deberíamos de circunscribir a presencia das persoas LGTBIQA a un único tema, logo falarei da importancia da transversalidade, senón que debería de abarcar calquera ámbito da vida, non? É dicir, temos que presentar as persoas LGTBIQA na súa vida familiar, deportiva, cultural, en fin, noutras facetas da súa vida, sí? E, por suposto, moita diversidade, non? E temos que mostrar tamén a diversidade de familias existentes lonxe dese canon de familia tradicional que damos por válida como esperable e desexable, non? Que necesitamos tamén? Desproblematizar a cuestión, ter unha mirada positiva do tema, non vincular exclusivamente a aceptación da orientación, das expresións, das identidades sexuais dos fillos por parte das súas familias con esa idea do sufrimento e dun problema a abordar, porque repito que hai moitas familias que non o vivimos así para nada, todo o contrario, o vivimos dunha maneira positiva, como algo que nos fai aprender moitísimo, que nos desconstrúe moitísimo, eu, por suposto, entendo así, e do que teño aprendido moitísimo, non? Logo, é moi necesaria amosar toda a pluralidade de reaccións que vas a ter da túa familia e da túa contorna cando tú xa amosas públicamente cal é a túa verdadeira orientación e identidade, porque eu coñezo moita xente nova que cando saiu do armario, esta expresión moi coñecida, pois tuvo aceptación plena polos seus amigos, amigas, compañeiras de clase, familia, e isto é así, hai que tamén reflexalo, non? Logo, moi importante, como digo, crear referentes positivos, porque non todas as persoas LGTBIQA, ni moito menos, teñen ningún problema, ni ningún medo en selo, e isto é moi necesario tamén amosalo, non? É moi importante ter información e formación sobre a diversidade afectivo-sexual, moi importante, precisamente para evitar utilizar esas expresións estereotipadas, eses clichés, para evitar confusións, non? Logo, é moi importante formarse e ter claro certos conceptos como a diferencia entre identidade sexual, é dicir, identificarme, saberme o que son, sí? Home, muller, persoa non binaria, con respecto á orientación sexual, aquí hai moito lío, que se refire a quen vou amar, a quen vou a desexar como parella, non? Precisamente para evitar malos entendidos que os hai, É moi importante falar con certa exactitud de que parte do colectivo estás a falar. Eu decía antes, se falamos de unha lesbiana, non digamos unha muller homosexual. É necesario especificar a que parte do colectivo nos estamos a referir, non? Porque non todas as persoas dentro do colectivo teñen as mesmas vivencias, as mesmas necesidades, e incluso sufren diferentes niveles de discriminación. Logo, é moi importante nomear especificamente as persoas das que estamos a falar, vale? É moi importante que para ampliar ese coñecemento, sobre todo se vou a escribir sobre a temática, e é unha temática que o mellor non teño preto de min ou non a vivo, moi importante ir á fonte, moi importante falar cas propias persoas interesadas ou con entidades
LGTBIQA, que estamos encantadas, dos darelas, pois, se nos teñen aproximado moi escritoras, normalmente escritoras, teño que dicilo. Normalmente non estou pensando, e só se nos teñen achegado escritoras que queren tocar a temática e que queren, bueno, un pouco coñecer máis, falar cos nosos filles. Bueno, pois a mí me parece que, dende logo, ese é o camiño, hai que documentarse ben, non? Moi importante utilizar unha linguaxe inclusiva, por suposto, sen expresións discriminatorias e ridiculizadoras que vimos fai un momento, e que xa quedamos en que as vamos a desterrar totalmente, sí? Hai que extremar o cuidado para evitar empregar, pois eso, unha linguaxe que poida fomentar esos estereotipos. E é importante utilizar, se de quen estamos a referirnos é dunha persoa trans non binaria, é moi importante empregar o artigo correcto, sí? Ollo que vos decía antes que desdoblar en femenino masculino tamén é excluinte cando falamos das persoas non binarias que, non sei se coñecedes, pero utilizan o E, non sei se vos sona, por exemplo, non? No canto de dicir amigo, amiga, pois utilizan amigue, utilizamos, ou en lugar del ou ela, debería empregar o elle, non? Outras persoas non binarias directamente vanse incluir no femenino masculino. Por que? Porque están fartas de dar explicacións de por que utilizan estes artigos e entonces ao final acaban por incluírse, non? En todo caso, para referirnos a unha persoa non binaria, ou se vamos a falar con unha persoa non binaria, o mellor é preguntarlle, non? Que artigo queremos que empreguemos. Transversalidade. A mí isto pareceme moi importante. Tan importante facer materiais, pois eso, onde é única e exclusivamente o tema central sexa as realidades, as vivencias LGTBIQA, como que esta realidade este transversalizada en calquera material, ¿sí? Que non sexa específico, vale? Para iso, o que decía antes, temos que ter esa perspectiva da diversidade afectivo-sexual dentro de nós, igual que temos a perspectiva do xénero, ou deberíamos de tela, non? Logo, témola que ter aí a hora de escribir e a témola que ter todos os días, ¿sí? Logo, como digo, non só deberían de existir personaxes protagonistas ou crear literatura LGTBI, senón que se deberían de amosar orientacións e identidades diversas, disidentes, e a diversidade de familias en todos os xéneros de maneira inclusiva. É dicir, creo que o importante é chegar a un público que non nos espera. Sí? Me parece, pero xa digo, tan importante facer temática específica como utilizar esta transversalidade. É moi importante entender tamén que transversalidade nas vivencias das persoas LGTBI, porque son moi diversas, con moitas diferentes facetas, e se se trata de naturalizar a diferencia, pois o fagamos, non? Desterremos esos clichés, modelos estéticos, non? E de formas de ser e comportarse das persoas LGTBI e vayamos á pluralidade de persoas que existen. Moi importante as ilustracións, as imaxes que aparecen nos libros, nos materiais dos recursos, porque a veces ese material fala de diversidade, pero logo as imaxenes pois non son moi diversas, ou as ilustracións que emprega non son moi diversas, non? Pois eso, temos que ir a unhas ilustracións donde estea representada toda esa diversidade, e esa diversidade non só implica a orientación á identidade sexual, sino que tamén implica as diferentes corporalidades, expresións, razas, quer dicir que unha muller pode ser trans, pero ir en cadeira de rodas, ou ser cega, ser negra, non? Parece que destas outras diversidades tamén a veces nos esquecemos, non? É moi importante que cando amosemos ilustracións, imaxes de persoas, de mulleres, homes, persoas non binarias, non nos quedemos solo nese rol exclusivamente, en fin, ornamental de decoración, non? Aínda que se resalta a súa parte física, pois, sobre todo no que temos que, pois eso, fixarnos moito é
en desterrar esos estereotipos estéticos. Moi importante visibilizar as realidades infrarrepresentadas menos presentes dentro da diversidade afectivo-sexual, non? Normalmente, cando falamos de persoas de realidades LGTBIQA, as máis infrarrepresentadas son as mulleres. De feito, hai unha idea de orgullo gay, por exemplo, seguramente escoitaste esta, non? Ou cando vou aos institutos e digo, hoxe vamos a falar, os institutos, colexios, hoxe vamos a falar da diversidade afectivo-sexual. Vamos a falar dos gays. Por iso, como vedes, todavía hai unha idea de que todo isto é gays, non? Pois hai que representar todavía moito máis as mulleres lesbianas, as mulleres bisexuais, as mulleres trans, as persoas intersexuais, as que menos aparecen nos relatos, as persoas non binarias, as persoas maiores LGTBIQA, racializadas ou con capacidades diferentes. Poucas personaxes coñezo, que non sei, digo poucas por non dicir ninguna, personaxe LGTBIQA que teña diversidade funcional. Bueno, pois tamén a sabrá, vamos, xa vos digo eu casai, non? Entón, moito cuidado ou demos visibilidade a estas realidades infrarrepresentadas, non? E hai que facelo con tratamento moi cuidadoso. Por exemplo, hai que respetar a linguaxe e hai que evitar términos como avó ou avoa, porque hai moita xente maior LGTBIQA maior que non é nin avó nin é avoa. Entonces, non? En xeral, a mí non me gusta para referirse ás persoas maiores estes termos de avó, avoa, porque hai moitas que non as son. Non sei, hai que ter cuidado con esa linguaxe, non? Moi importante, que neses textos, que xa sei que a literatura, recursos educativos, cando pensamos en xente nova, literatura infantil, xuvenil, estamos pensando no lúdico, no desfrute, e ademais é que ten que ser así. Pero iso non significa que nesa parte lúdica tamén vayamos a reflexión e a crítica. Pódese facer as mesmas cousas ao mesmo tempo, non? Entón, potenciar a reflexión e a crítica cando se están representando personaxes irrespetuosas, irrespetuosos, cara a outras persoas por razón da súa orientación ou identidade ou expresión de xénero, non? Recoméndase que no discurso narrativo, na medida do posible, introduzca estes elementos de crítica sobre estas actitudes non desexables, non? Dicíamos antes que non banalicemos con certas violencias, non as naturalicemos, sino que fagamos reflexionar sobre cal é a orixe desas discriminacións ou desas violencias, non? É moi importante tamén facer reflexionar a persoa que está lendo ese texto sobre que podo facer eu, que me toca a min, que me interpela, que é o que teño que facer eu para acabar con estas discriminacións, non? A mí me parece moi importante tamén tratar de facer esta parte. Bueno, materiais que traten a diversidade afectivo-sexual en galego. Non hai moitos, pero a ver as hailas, Repito, estou pensando agora que normalmente son mulleres. Bueno, temos Piratas no Recreo, bueno, aquí temos un home, temos a Miguel Ángel Alonso Diz, a ilustradora Luz Veloso, que por certo fai unhas ilustracións preciosas. Bueno, Piratas no Recreo é un libro moi sinxelo de poesía, ademais, en galego, que trata a transexualidade dunha maneira tan sutil que a mí me parece que é moi bonito. De feito, non sabes que está falando dunha nena trans hasta, Dios, non quero facer spoiler, ahora que me estou dando conta. Case me tapata, bueno, que toca o tema moi sutilmente, case me tapata, sí, sin querer. Outro libro que tamén toca a temática é Fora do Normal, de María Reimóndez ou Cobiza. Bueno, seguramente sabedes que María Reimóndez é unha muller moi comprometida en xeral coa diversidade e, ademais, eu creo que ten un compromiso moi deso de non quedarse na superficialidade, non? De amosar as personaxes disidentes, sino que busca moito a reflexión e a crítica das desigualdades que conleva ter esas vidas disidentes. Bueno, un libro que eu teño especial cariño, Mamá, quero ser Ziggy Stardust, de Iria Misa.
amiga, compañeira, que me fixo partícipe deste proxecto, pois, nada máis empezar a traballar con él, e que creo que saliu un libro moi interesante, que ademais está chegando como lectura obligatoria a moitos centros, houve moitos centros educativos a dar formación, onde estuvo nun, e o curso pasado tuveron de lectura obligatoria na asignatura de galego Mamá quero ser ciguis tardos. Eso me parece fantástico, non? Que importante entrar na aula a través destas... Que importante introducir a diversidade afectivo-sexual a partir destes materiais, non? Tamén temos a 22 segundos de Eva Mejuto, tamén unha muller moi comprometida ca temática. E temos aquí a unha revelación galega, ademais, Nevarros, non sei se coñecedes, que é un rapaz trans moi novo, pero que ten unha cabeza muevelada e que escribe cousas moi bonitas, 19 poemas para un virus 19, e este último que é Identidade. Bueno, isto en galego, claro, eu estou resaltando o galego que me parece importante, non? Facelo en galego. Nós temos unha página web donde, en fin, o pouco material que facemos, o problema que ten Arelas, non sei se é un problema, sí, é que ao final somos familias que dedicamos unhas máis horas que outras, non? Pero que o facemos de maneira voluntaria e a vida a veces non nos dá para facer todo o que queremos, pero na medida do posible facemos algún material, sempre unha asignatura pendiente, facer material, porque é moi necesario facer material. Bueno, o que vamos facendo o temos aí a disposición de todo o mundo na página web de Arelas, e na página web de Arelas aparecen máis libros que tocan a temática, que nos parecen interesantes, que, por suposto, están os que vos enseñei, pero hai máis libros en castelán, non? Por se alguén quere, en fin. E nada máis, simplemente recordarvos, antes de rematar, non sei se me pasei de tempo ou non, como non teño reloxo, paseime, non? Bueno, seguramente, sempre me pasa, pero recordar que o día 1 de abril, dende o ano 2015, estáse celebrando o libro LGTBI, ou de temática LGTBI, 1 de abril, precisamente para visibilizar a necesidade de seguir, de continuar, facendo máis materiais destas temáticas. Non sei se hai tempo ou non para un debate, ou se está establecido facelo ou non, preguntas. En todo caso, moitas grazas pola atención, e para calquera cousa, pois estamos por aquí. Gracias, Cristina. Bueno, enormemente didáctica, clarificadora, e chea de retos ou deberes tamén para todos nós, como editoras e como persoas, non? Ben, non temos tempo, non sei se alguén quere facer algunha reflexión, se non hai tempo nun brevísimo café de 10 minutos. En realidade, ás 12 temos que empezar coa mesa redonda, para non dilatar, deixemos de 5 minutos máis, é dicir, temos 10 minutos de descanso. Se alguén quere facer algunha aclaración, se non, tamén podemos falar con Cristina fora deste espazo, non? Pois nada, facemos aí. Sí. Muy bien, pues moitas gracias, Cristina. Grazas a vos. E entonces descansamos, paramos 10 minutos.